Una militante ha denunciado por el canal interno habilitado por el Partido Socialista al alcalde de Barbadás, en Ourense, Xosé Carlos Valcárcel. La dirección provincial convocaba una reunión esta tarde a las 8 a puerta cerrada, de la que se informará mañana tras haber analizado la cuestión. Por su parte, José Ramón Gómez Besteiro explicó que la mujer que presentó esta denuncia lo hizo por presuntas represalias tras haber denunciado previamente una situación de acoso sexual atribuida a un exconcejal de este mismo municipio. Así, el secretario xeral del PSOE en Galicia pedía la dimisión del alcalde y que entregase su acta de diputado provincial, así como que renunciase a militar en el partido. Minutos después de recibir esa primera convocatoria de prensa, el propio alcalde de Barbadás emplazó a los medios de comunicación a acudir a las 7 de la tarde a la sede provincial del Partido Socialista para asegurar que no va a dimitir y que considera que esta reacción puede haber sido una respuesta a su firma de apoyo a la secretaria de Igualdad, Silvia Fraga, además de defender que hizo dimitir a este concejal de forma inmediata tras reunirse con las partes para que no volviese a formar parte de la vida política en Barbadás, defendiendo que si era cesado en lugar de presentar la renuncia él mismo, seguiría dentro de la vida plenaria municipal, encontrándose con la presunta víctima. Exixín a súa dimisión e a dimisión fíxose realidade. E agora fago a seguinte reflexión. Primeira, ou fago varias reflexións. A primeira é como chega á prensa unha denuncia antes de ter coñecemento o interesado. Segundo, como é posible que eu este indefenso e me entere pola prensa de cales son os motivos desa denuncia. E terceiro, o señor Besteiro exixe a miña dimisión sin darme, como dixen antes, a audiencia e ademais deso non actuou coa mesma dilixencia el. El fala de que nun momento determinado ten noticia dunha denuncia contra o presidente da Diputación de Lugo e actúa 2 meses despois, é cando se exixe a súa dimisión, 2 meses despois. Eu actuei de xeito contundente e no momento en que exixín a dimisión, o concelleiro asinou a carta, trasladouse a carta de dimisión, trasladouse e quedou fora do plenario, fora do que é a política municipal. Lo que sí ha indicado Valcárcel es que ha solicitado su baja del Partido Socialista. Defendió su actuación con respecto al caso de acoso sexual señalado en el seno municipal y acusa a Besteiro de no haber actuado precisamente con la misma celeridad, reclamando su dimisión. Solicitei a baixa do partido, expreso a miña indignación por esa indefensión. Insisto, a esta persoa que supostamente presentou esa denuncia, diuselle credibilidade absoluta ás súas argumentacións e, polo tanto, a persoa foi dimitida, exixíuselle a súa dimisión. Entón, solicito que o señor Besteiro actúe ca mesma dilixencia que actuei eu en todo momento. Insisto, ao cabo de 10 días, esta persoa dimitiu.